Opa, xentiña da boa! Cremiña hoxe, Culler. Empezamos a tempada de coller culleres, de pasar un poquinho xa das ensaladas, das vinagretas, fixemos moitas. E agora, pois, xa comeza a resfriar, non? Así que hoxe imos a facer unha crema de allo porro con liscos de bacallao. Eses liscos vamos a caldo deste lomiño que temos aquí. E vai a ir confitado con aceite de oliva. E o allo porro, que queres que vos diga del? Porque ademais aquí hasta medio me vacilan, os compañeros. Estamos aquí hoxe comenzamos, hoxe que vas pedir allo porro, que raro, que vos desti allo porro nunha receita. É certo, uso moitísimo. Eso é herdanza do meu pai. Meu pai usaba moitísimo allo porro. De feito, é que é unhas das verduras que máis engrandecen, sobre todo calquera crema. Pero depois calquera prato. Unha tortilla que moitas veces discutimos, non? Oi, a tortilla que? Con cebola ou sin cebola? A tortilla con allo porro. E flipades, o río que está con allo porro. Quitada a cebola e metede allo porro. Flipade, boísima. Non me credes? Facedeo. E xa está, facedeo. E ides a disfrutar. Bueno, pois para fazer esta crema que xa vedes, 4 cousiñas, 1, 2, 3, máis o allo porro, 4. Con bacalao confitado, 1, 2, máis o aceite de oliva. Nada máis. E un pouco de caldo. Evidentemente, para que se coza. Importante. O caldo, sí, é importante que quedalle moi ben o caldo de polo. De feito, non é, pero parecese moito ao que lle chama unha bichisuá, a típica crema de allo porro. Pega un poquinho de girillo, porque ademais peja isto do bacallao, pero polo resto vai prácticamente igual. Bueno, a ver onde anda o home este. Anda cunha leira de allo porros, non? Aquí sí que non sabemos. Norte, sur, este, oeste, o justo que dá, e agora en cada casa hai un rejo con allo porro. Así que, a ver como nos sorprende. Rafiña, compañeiro, onde andas? Hola, Xoanqui, amigo. Oído en Lourenzá, chef, provincia de Lugo. Porque se queres allos porros, eu vouche levar uns allos porros de categoría, que sei que che van gustar. Falando de allos porros, ti sabes cal é o mellor porteiro do Mundial? No. O de Paraguai. Paraguai. Allo porro. ¿Entendes? Sí, non me expliques. É buenísimo este. A coger el cielo con las manos, a reír y a llorar lo que te canto, a coser mi alma rota, a perder el miedo a quedar como un idiota y a empezar la casa por el tejado, a poder dormir cuando tú no estás a mi lado. Estou con Pepe, presidente da cooperativa Terras da Mariña, en Lourenzá. Pepe, graciñas por recibirnos. Moitas gracias a vos, benvidos. Graciñas. O chef Xoanqui mandoume que lle levara allos porros. E eu sei que aquí na cooperativa, ademais de fabas, as famosas fabas de Lourenzá, tedes allos porros. Efectivamente. Como podes comprobar, aquí dásenos moi ben. Sí, non me dera conta que estamos rodeados de allos porros. Sí, señor. Como che deu a ti por comezar a traballar este produto? Pois un poquinho buscando cultivos complementarios, o que é a faba de Lourenzá, por ofrecer un abanico máis amplo de produtos aos nosos clientes, non? Entón estamos probando con cultivos que son compatibles, e como un deles pode ser o allo porro. E que tal se dá aquí? Pois eu penso que non hai queixa, verdad? Aquí temos unhas condicións meteorolóxicas moi favorables, temos unhas condicións do terreo tamén moi boas, e penso que temos un potencial hortícola que está todavía sin explorar, sin explotar. Cando se recolle, entón, en outono? Pois agora nesta época está a punto para recoller. E como se fai? Pois vamos mirando... Como se recolle un allo porro? Moitos xa sei que o sabedes, pero eu non, que son de mar. Eu estou aprendendo tamén, Sí, a ver. Nada, vamos mirando así os que están máis bonitos, máis gordos, máis grandes, e collemos pola parte de abaixo sin rompelo, tiramos por el para fora, sacudímoslo un poquinho. Aí está, con esa peluca. Efectivamente. Qué maravilla, Non me digades... Ahora temos que pelalo e lavalo. Como me gusta ver onde sai o produto, e incluso nenos que nos están a ver, bueno, que igual é que non me gusta o allo porro. Agora sí, porque sabes de onde sai e sabes que está feito con moito cariño. Efectivamente, eso é o máis importante. Como che gusta a ti comer o allo porro? Pois o allo porro que está en case moitos platos, sobre todo en sopas, cocidos, de base e acompañamento para moitos platos, eu que me encontro con el a menudo. Ademais, teño que dicir que é o complemento sempre que vai con Xoanqui, o noso chef. Ves? Xoanqui, vale che produto? Vale perfectamente, Pois hombre. aí cho mandamos
Imos limpalo un pouquiño para que teñas todo listo para a receita, amigo. Graciñas a ti, Pepe. Moitas gracias. Veremos que fai Xoanqui. A ver, a ver. Graciñas, unha aperta moi grande. Mira como me vacila o Rafiña, sabe que son amigo desta verdura, moi amigo. Mira, eu os teño feitos recheos, coller esta capa de fora, vacialos por dentro e aquí nos quedan tubos. Entón, os teño feitos recheos con carne picada e despois incluso lle meto unha vez os fixen con xamón, metinlle queixo e carne picada. Un xamón envolvín e despois fariña, ovo, pan relado, puxen a fritilo. Está ben caralludos. Ao forno. Así, tal e como están, os limpamos e metémolos ao forno con un allo, con un pouquiño de aceite de oliva, sal e pimenta e enfornamos. Eso é unha delicia, eso acompaña incluso a bocatas, facemos unha base tremenda. Pero bueno, é que é unha maravilla. Bueno, non me enrollo, porque senón aquí non paro. Vale, comezamos, mirade. Imos a facer esta cremiña na pota express, vale? E así tamén aprendemos unha vez a usala. Ademais, perde menos propiedades a verdura. É unha cocción moita máis temperatura, moito menos tempo, vai quedar brandiño igual e vai quedar moi ben. De feito, na casa, eu todas as cremas que fago, todas, non lembro a última vez que fixe unha crema que non fose na olla rápida. Moi ben, temos... Xa ten aquí, Luís, os allos porros lavadiños. Mirad aquí que centro me fixo, bonito. Para o lixo. Para o lixo isto. Esta parte, por suposto. Esta parte fan uns caldos tamén brutais. Isto non o tiramos nin de broma. De feito, esta parte ainda vale para unha tortilla e vale para unha crema tamén, Quitamos isto, que pasa que nosotros imos aproveitar este. Imos aproveitar... Este tampouco tiro. Este sí que está brandiño, así. E imos aproveitar este gordiño. Este gordiño chéjanos tamén. Isto fora. E isto. Vale, neste caso temos os limpos, pero sabedes, non? Para limpar un allo porro que temos que facer é esta parte que é a que nos vale, que é a que nos vale para un caldo. Vedes como ven? Bueno, pois esta parte para limpar o que facemos daqui para abaixo xa non hai ese peligro. Daqui para abaixo xa non temos ese peligro de que haya areas. Pero se non, isto que facemos así, facemos unha cruz e aquí, vinde comigo, que vos enseño como se limpa ben limpiño. A partir de aquí non teñades medo. O que sí o que imos a facer é quitarlle esta primeira capa, sempre que a quitamos, vale? E descartamos. Descartamos para comela, pero non para cociñar e que faga ese caldo, Insisto tanto porque o allo porro a min pareceme esencial para facer un caldo de verduras. Esencial e básico. Cambia moito o sabor. Bueno, facemos esa cruz. A partir de aquí xa non debería, non? Vinde para aquí. Mirad o que pasa aquí. Bueno, esta é a parte exterior. Pero se abrimos un pouco, vedes? Vedes esa terra que hai aquí? Vedes esa terra que hai aquí? Isto que poñemos debaixo da villa. E hasta aquí, polo menos, temos que facer esta cruz. E así xa temos a seguranza xa de que temos completamente limpo. Vale. Listo. Este tamén usamos, Pero isto que imos a facer é usalo de outro xeito. Imos a fritilo. A fritilo a baixa temperatura para deshidratalo e que nos quede crocante. Creo que xo fixemos en esta chevó, un petisco de allo porro e que quedase crocante. Queda moi rico. O día que fagades, vades a repetir. Porque non se tarda nada, e unha vez que metes unha pataca a fritir, metelles estiras por aí, porque cando remate de fritir a pataca, metes estiras de allo porro. E a pataca tamén sube uns niveis que non... Vale, fora con isto... O bacallau, imos quentar aceite, imos confitalo, pero iso despois. Agora imos con isto. Isto despois para o allo porro e agora collemos isto para acá. Ben. Comezamos. Fondiño de aceite de oliva virxe extra. Outras veces digo que non, pero aquí nesta receita venlle moi ben unha noz de manteiga. Moi ben. De feito, a
auténtica, a crema de allo porro, leva unha nociña de manteiga. En Francia, incluso creo que o do aceite de oliva foi a posteriori, non? Pero a receita original é con manteiga. Por lo tanto, non desmerece absolutamente nada. Prendemos o lume, eu vou non deixar así. Pero que sepades, prendemos o lume, os díxitos, agora, cos teños húmidos, aí. E aquí, despois, imos a pasar polo brazo batedor. Por lo tanto, o corte que sexa igual, que coza todo máis ou menos ao mesmo tempo, non? Que é o que máis tempo tarda aquí en cocer? Digamos, pois a pataca, que aproximadamente xunto coa cafeonoria, por aí levará o tempo de cocción, máis ou menos. Por que botamos agora isto? Pois para quitarlle o sabor. No momento que se o metemos en cru, sin aceite, sin nada, en auga, esa acidez da verdura non a vai a perder. Por lo tanto, se non a perde, nosotros tamén, cando metamos no padal, vai quedar así un pouquiño forte. Sempre debemos de facer isto, marcar un pouquiño a verdura. De feito, a recendo xa cambia na cociña, cando metes estas cousas así. Vale. Eso é. Vou a limpar tamén esta parte do cu, tamén a vou a cocer. Despois ya retiro. Pero mellor vai me servir para un pratado. Ben. Ben. Despois a ver se me lembro de retirada, se non trituro igual, non pasa nada. Fora. Vale. A cenoria, que non falle tampouco. E nas hortas tampouco, Outra máis, vamos. Levarás 3? Sí, vai levar as 3, Sí. Oito, 7, 6. Aí que se vaya facendo pouquiño a pouco. Este torradiño, moi interesante. Este torradiño moi interesante. A terceira, imos, veña para dentro. Patacas. Patacas son pequenas, vou botar 2, non vou botar as 3. Son medianas. Que pasa cas cremas cando vos pasades ca pataca? Hai que ter un pouco de cuidado. Sí que é super interesante a pataca nunha crema. Moi interesante. Porque danos unha consistencia, unha cremosidade moi interesante. Pero, se nos pasamos a fécula da pataca, vai facer que esa crema volvase un pouquiño, non sei como dicilo, chiclosa. Vale, así un pouquiño máis elástica. Non é agradable. Por lo tanto, que a pataca non podemos pasarnos, Non sei se fixéchedes algunha vez unha pataca por traballala mal ou traballala co brazo batedor, quedou-vos así, con esa elasticidade. Nas cremas pasa exactamente igual. Así que 2 patacas. Eso, deixame entornalas ben, que queden ben tornadas, se non me riñen. Despois me mandan mensaxe, oye, les trajas a mitad da pataca. Riñimedes vos, que me chejan mensaxes por as redes sociais, oye, que non sabes de tornear a pataca, home, que non sei que. É a presa. É a presa. É que poñome a falar e a veces non atendo que fajo cos dedos. Non sei como teño todos os dedos aínda. Non sei. Vai. Fora. Lavamos a pataquiña esta. Aí está. Moi ben. Voltamos aquí e escachamos.
cebola tamén vai para dentro, E aquí imos a darlle agora unhas voltiñas. Aí vai. Aí vai, aí vai. Listo. Vale. E veña a traballar. Cebola abaixo. Mirade, o teño 9, 8, veña. O 8. Ben. Agustimos un pouco. Non queremos que colla moita cor, Si un pouquiño torrado para que sude, pero non moita cor. O caldo teño sin sal. Por lo tanto, aquí vai nos axudar o sal a darlle sabor e, por suposto, pimenta. Que non falte. E aquí, mira que outras veces a pimenta, según e tal, pero aquí pegalle moi ben, Aquí pegalle moi ben. De feito, xa comentei noutros programas que eu boto a ponenta despois no empratado, gústame. E moitas das cremas, engadelle un pouquiño de pimenta. Conteivos aí atrás que o fago cos cativos, se encanta, se aquí microanacos de pimenta cando estén na boca, non? E non dan ese picor, ¡oa! Las cremas, uf. Moi ben, pois listo. Caldiño para dentro. Chejará? Sí. Non fai falta nin que cubra todo, para nada. Vamos baixar ben esta cebola, tapamos, e que non fai falta que cubra, incluso ao mellor, se queres máis espeso, non fai falta botarlle tanto. Sabedes por qué? Porque toda a verdura ten auga, e aquí vai soltar moita desa auga, feito o vapor con 1 centímetro, o vapor, aquí en olla express, con 1 centímetro cheja, non hai a súa propia condensación, cociña os alimentos. É dicir, como se non lle queremos botar nada, fais igual, hai que ir pouquiño a pouco para que vaya deshidratándose os alimentos, pero aí obtemos o que queda abaixo é toda auga de verdura. Eso está super concentrado, está moi bo, Pero bueno, hoxe vamos ao que vamos, non me enrollo. Tapa. Aí, poñemos no 1. No 1. Cando comence o pitorro, cando suba aquí o pitorriño, en 5 minutos está lista. Escaso. Vale, por outra banda, confitamos o bacallao. Temos aí aceite de oliva aproximadamente pola metade, non está? Prendemos o lume. 8, 9. E facemos así. Collemos estes 3 allos e machucamos con pela e con todo. Que solte. Aí. E 3. Teño medo que non me entre de todo. Entonces, o que vou a facer aquí, vou quitarlle así esta parte e quito a tona tamén por aquí. Aí. Aí. A miña tortilla de bacallao. Que o toque, corto os dedos. Esta tona vou aproveitar tamén. Con esta tona imos a fritila tamén. A fritila moito, a deshidratala. Xunto co ollo porro, xa que teño aí, que vou facer o aceite, vou coller aí, para que deshidrate mellor. Métese dentro. Vale e vale. Este aceite o teño 9, 8, xa comeza a ter calor, así que inmediatamente metemos
Teño aquí unha espiña, a ver se o quitado. Vale, que teño aquí as pincinas, deixame mirar. Que me quedo aquí detrás. Eso, e tiña... Aí está, ves? Ah, escapouseme. Xa non. Para dentro. Vale, perfecto. Cuidado, acabo de tocar o aceite, sin ningún problema. Menos de 100 grados. Vale, con 85, 95 grados ou así vais a facer perfectamente, vale? Ben, e aquí tamén a baixa temperatura facemos o allo porro. Poñemos o aceite a quentar. Bueno, por suposto, estos aceites, lembrades, estos non rompen, é dicir, non se queiman. Valen hasta para aliñar. De feito, usadeos para iso. Quentamos ese aceite. Aí. E botamos. Isto é cousa miña, con as chaviñas miña que fajo, porque justamente. Botamos aquí a frixir. E collemos o allo porro. Quitamos esta parte de aquí. E con esta, aí, facemos así, veis? A ver, veciño. Hola, Isa. Mira que che traio. Que trae? Meu tape. A ver, ó, Que lavei, alegría, por favor. xuntei todo, lavei e dixen, hoxe voullos levar, ó. Cantos Así? días? 3 nada máis? Mira, 3 nada máis. Este poucos me parece. Tanto que xe poños aquí detrás. Non é proporcional cos viaxes que faz de arriba para baixo. Pon por aí, sí. Sabes perfectamente onde se garlan. Aí está. Xa os deixo aí para saber deles. Vale, a ver, contame, veciña, que A ver, tal? que andas facendo? Deixame ver. Aí, un Ui, confeitado, Dios mío. un bacallau confeitado, como ves? Un bacalao que? Confeitado en aceite a baixa temperatura, está moi bo. Moi Ai, rico. eu alucino contigo. A ver se non se nos enfadan os amigos portugueses, así. Creo, muller. Ah, lojo, pois Vamos eu a o ver. bacalao así non coñezo, Eu iba sempre á Fortaleza, Sí. comelo bacallau á portuguesa. A portuguesa, Ou que non. bon está. Eu tamén vou. Ai, Pero, verdad? home, non, Ui, que Por que te gusto. crees que non fajo eu bacallau a portuguesa, nin bacallau a grella? Porque xa o vas comer ali. Home. Mira, a máis, efectivamente, a máis a parrilla, a grella, así, verdad? Que as patacas Claro. tamén. Ti sabes... Di. Que me din, e dice, oye, ti disfrutas cociñando, pero comendo. Ai, tamén, moito. Comendo doble. Tamén, sí. Eu recordo, mira, teño esos acordos de cativa de cando meus pais nos levaban, eu teño un irmán, e íbamos los 4 Sí. á Fortaleza. Era unha aventura. O mercadillo, era unha aventura. Eu vi aquelo como un castillo, oiches? Home, é que era. É que eu Unha creo, fortaleza. espera, como pa. Eu creo que eso fixámolo todos os galegos. Sí, Ou sí, non, ir comelo hombre. bacalao ali. Eu iba desde Ferrol, Que o viaxe recordos. que era nun R8. Sí, E o sí, pai, viño un marellero carrajado de alfombras, de toallas, de todo. E as toallas por kilo, acordas? Home, non vou Que acordar. non mercou toallas Ainda por vamos kilo. agora, tamén. Ainda eu, sí. E desodorantes. Íbamos a Portugal a mercar os desodorantes. Sí, e as toallas eu lembrome, e as sabas, toda a roupa de cama. Bueno, é comer, é papalo bacallau, a verdade que sí. Viva Portugal. Viva Portugal, Viva. sí, señor. Home. Pois mira, o outro día ainda me contaba a miña nai, Sí. falando así desto tamén do... Porque nós na casa tamén o facemos, Herdamos moitas receitas de por aí adiante, e a miña nai tamén o fai á brasa. Ah, está E contábame ela que os portugueses non tiñan bacalao, eles mercaban fora. E Non o antes... tiñan eles? Non o tiñan eles, que cruzaban e viñan a Tatuí, mercar o bacallau Ai, aquí. sí, aquí a España. A Galicia. A Galicia. En Lojo. Ah, a mellor por as dúas fronteiras, solamente viñan a Galicia. Claro. Bueno, Que que sei interesante. que, bueno, ela o que sabe Sí, onde tú- chega ela, sei que antigamente eso, cruzaban e chegaban a Tatuí Sí. para mercar o bacallau aquí. Claro. E despois nós íbamos comer ali. Sí. É verdad, é verdad, manda grelo. Ai, ches. E co bacallau era moito de interior. Antes ahora cos polvos, pero antes o bacallau eran os arrieros que iban por aí por Castilla, Sí, co bacallau sí, por sí. adiante, despois veo o polvo. Pero antes foi o bacallau. O bacallau, Que interesante, sí. que peixe tamén. Que recordos, claro, eles cómeno desde fai moitísimos Sí. anos, De feito, sei que é unha das súas comidas tradicionais tamén por Noiteboa. Por Noiteboa. Sabes, sí, Bueno, o na miña casa bacallau. tamén, E aquí tamén, moita xente, Sí. o bacallau con coliflor tamén fai. Tamén, é verdade, tamén se O facía. ano pasado tivemos aquí a Lucía Veiga facendo en moi Noiteboa. ben. Preparou un bacallau, pai, pan, aceite, allo e pimento doce, penso. Unha torrada. Que O va, algo. fixo aí cun caldo. Tens que mirar.
Teño que velo, aí nos cares. En RTVG, a carta, sabes? Sí. Aí están todos os programas. Están Pois todos. Lucía Veiga, con Xoan que Mixeres, e xa te aparece. Ai, que ben, que ben. Recetón, deses que Eu non molan te- desta chebo, non sabes? Moi ben, pois é Bueno. de ver, porque o bacallau gustanos, na casa tamén. Mira, Sí. como teño aquí o bacallau. Ves que se está facendo? Mira, xa o teño listo. Xa o teño listo. Vedes as lascas aí? Xa o vou quitar, espera. Pero daquela iso non se chega a facer. porque Eso está feito, filla. Eso leva aí xa uns 8 minutos aproximadamente e non precisa máis tempo. De feito, mira como o temos aquí. Isto xa é un indicador claro de que o temos feito. 8 minutos chejan, Aquí está casi a 100 graus. Cal é o indicador? Que se Vedes? separa así Mira, esas... claro, Sí. creo que xa se... mira. Mira Ai, por que aquí. ben, olha, mamá. Con ese alliño, a que sí? Ai, sí, Bueno, pois sí, ese sí. aceite está... É unha maravilla. Ves estas lascas, non ves estas lasquiñas? Xo temos, isto está super xugoso. É así como ten que quedar. Guau. Ben, quédame. Rematar, que lle quedará un par de minutos, e isto non a moita temperatura, o que vamos a facer é deshidratar o allo porro e convertilo en crocante. Despois podemos poñerlle un pouquiño de sal, a min que me encanta o pemento picante, sal con pemento picante, isto é un snack que flipas, moi rico. A persoa que ve aquí xa pa velo tamén. Vale, pero mira, chiscamos un ollo, vale, mentre se fai isto. Vale. Contamos hasta 3, vale? 1, 2, 3. Hoxe imos casar un allo porro cun bagallao. Na pota rápida rustrimos os porros, a cebola, a cenoria e as patacas. Salpementamos e cocemos no número 1 6 minutos. Confeitamos o bacallao e os dentes de allo en aceite de oliva virxe extra durante uns 10 minutos. Friximos a baixa temperatura o allo porro cortado en xuliana fina. Batemos a crema, empratamos co bacallao e listo para comer. Preparadevos para disfrutar de un pratazo. Cousa fina, moi bo. Mesturamos esta crema do porro con os allos máis o bacallao e tedes garantía de calidade. Eso para mí é prato único, botamos outro prato máis e eu xa como con isto, xa xame para xantar. Ten de todo. Tengo todos os ingredientes para encher falta o anaquiño de pan e o vasiño de viño, que non falte. Bueno, unha aperta, un piquiño, o sorriso sempre na cara, por favor. E ata outro día. Chao. Fa.